Bueno, pues, hola, ¿qué tal, muchachos? Xa vedes que eu normalmente non me sento aquí. Falta un tipo bastante grande Carallo estará dicindo. que... Oye, ¿Qué? vamos a ver, esto es, sabemos perfectamente que non hai unha conexión aquí moi ben feita. Tú escoitarme ben, no? Claro, polos cascos. Sí, eu sí. Eu sí, vale. Pois mira, ahora vou falar eu, así que cala a boca, vale? Este está aí ao lado, está aí no salón, e estou aquí facendo de corresponsal para darvos a ver que estamos na puta sabana, vale? Isto, ahora mesmo, debemos estar a 30 e tantos graus altos, pero a sensación é de 45 ou 50, polo menos. Como vedes, isto parece Galicia. Podría ser perfectamente Galicia, pero non é. Isto é unha excepción, é unha sartén. É unha pota na que está facéndose un brócoli con chourizo. Así que, hoxe imos falar de moitas cousas. Sorga, se queres dicir algo, apuntar algo. No, sí, dalle, está dando gusto. Hoxe imos dicir moitas cousas. Imos falar de todas as polémicas que se están sucedendo ahora en Twitter, tanto a nivel español como galego, co Bertín Osborne, fantástico. Referente. Cos de Hablamos Español, co do PSDG este Hugo Chamorro, que non sei nin como se chama. Pero estamos hoxe, e además temos de invitado que nos está grabando, a Alex, que ven dende Allariz, ves? Si, non? Ven dende Allariz, ali, bueno, están un pouco máis fresquillos, pero non moito máis tampouco. Así que imos comezar. Espero que nos acompañedes nun capítulo máis de Parola. Podes dar o paso á sintonía, Martín? Que queres, que deu paso a sintonía eu? Sí. Pois veña, Iván do Futuro, mete a sintonía. Podes ir falando tú xa, mentres eu... Claro, todos estes cousas requiren dun gran despliegue de medios, de xente, miles e miles de persoas para que Moita xente traballando moita aquí. xente traballando aquí. Non, pero... Ao final, pois claro, quedounos unha introducción cortísima, suelen ser de 5 minutos, non estar marcando o tempo, non? Non, a verdade que non. Pois adiante. Ahora sí. Ahora sí, pois levaremos eu que sei, que levamos, non o veo xo. Un par de minutos. Sí. ¿No? Entón quedounos unha introducción moi corta. Sí, dinámica pero corta. Dinámica como nunca. Dinámica. Para a próxima, se queres, falo ti. Un día que chova, e podes dicir que isto xa volve a ser Galicia, pero Vale. hoxe non se pode considerar Ourense que é parte de Galicia. Da comarca non, a verdade que non. A verdade que Estamos a 43 grados á sombra, polo menos. Sufren hasta os pulmós. Pois ibas dicir un animal carqueira. Sufren as Sí, cucarachas tamén. As cucarachas sufren bastante. Van ao De psicólogo. feito, outro día cando fomos a Bayona viñan candanos no Corsa, un par delas que dixeron, bueno, Mira, vamos Yo a me escapar borro de aquí elas porque- suben os coches os que ven para que vayan directos a Vigo. claro, Hoxe imos falar de todas as polémicas que están acontecendo en Twitter, Martín. non son poucas, Non son poucas. Son poucas, A verdade, son toda menos Bertín Osborne, que é o que menos aplicado o tema que solemos falar aquí que, en clave galega. Menos el, o resto son todas de aquí. O tonto autóctono. O tonto autóctono. o gilipollas da casa. Eso. Entón, a verdade que, claro, estas non teñen unha zona grandísima, pero molestan de carallo, porque como sigas a certas persoas en Twitter, tú ves retweets desa merda continuamente. Tú dices, pero vamos a ver. A mansala e Deixadeos os de Hablamos Español, por favor, que son xa os rapaces, pois teñen as súas cousas, son cortiños. xente especial. Na súa maneira, xente especial que hai que respetar, por suposto. Bueno. Non te encendas, hai que respetar. A xentiña non entende o noso gallego e hai que respetalos tamén. Vale? Eu creo que o entenden demais. Eu creo que Hablamos Español hai moitos galego falantes. No, eu penso que non o entenden. Mira, Seguro. e vouche dicir porque eu penso. Porque, Veña, mira, a ver, no tweet, non sei se vas por a foto ou non. Bueno, É se igual. mo pasas eu podo, mentres non Mira, voulle facer unha captura xa. Aí está. A foto todo o mundo conoce. clic. Pois, Aquí a tedes. este Vai ler ahora Martín Sorga. este tremendo vallenato, non con taponciños. E aquí, pues, voucho ler enteiro. Hoy, en la plaza en la playa de Riazor, non en la plaza, que non sei ler. Un cartel exclusivamente en gallego pidiendo que se depositen tapones de plástico para ayuda humanitaria. Vale, aí xa temos o primeiro punto. Sí. A xente queixase de que ao mellor non se entende, pero eles son un pouco tozudos e xa o entenderon ben. Son teimudos. Vale. Los bañistas son en su mayoría turistas de outras partes de España, non din nada máis. Eles pois xa deixan aí, míralo, son todos de fora e estos gallegos de mierda. Onde era? En Coruña? Sí, Bueno, Coruña. Coruña ainda se pode pensar eso, pero ainda así tampouco. Coruña. E aí está, esta é a primeira. Lee algunha resposta a ver que poñen por aí.
Mira, vou tirar a ti e vou parar. E no que toquei, pois J. Noguer ten un laciño amarillo. Entón, entendo que o mellor... Que igual vai, esta non me interesa. Eu quero unha a favor. Bueno, esta vou na ler. A ver, en realidad la cosa no va con vosotros, porque saben que no lo vais a hacer. ¿Para qué esforzarse? Bueno, igual. Joder, que decepción, chico, de verdad. Vou facer tía, cólleme aire na neveira a botella, porque eu con tanta carallada non me refresco. Non tes botella. Queres agua? Toma, bota No, desta. teño agua Bota ali. desta, non te vayas... a ver, por favor, eu quero un que diga, pues, que razón tenéis? Tumbadlos aí. A ver, outra vez. Entendo eu. É que senón a seguinte xa busco eu aposta, porque... Moito guiza, non me parece a min... Que querrá decir tapóns de plástico? Mira, voulle dar. Gústame porque... Hai un gif de que do tipo de Friends. Un gif do tipo de Friends facendo, espera... Un poquito de... No, este tipo ten a súa gracia. Deben ser todos catalá. Bueno, catalás son boa xente. Bueno, pero hai galegos como o Raciño Amariño tamén. No, sí. Está moi atópica. Vale, ¿cómo sabéis lo que pone el cartel? ¿Y de dónde sacan que los bañistas son en su mayoría turistas? É que hai máis trolls que xente comprometida ca causa de hablar español, tío. Iso demostra que están máis sós que hai... Sí que teñen un apoio que se chama Alberto Núñez Feijóo, pero aparte deso non teñen moito máis. Gloria Lago, que era de Galicia Bilingüe, que está dentro Hablamos de Español agora. Que a parecer xa non está por libre. Ahora uníronse todos os tres que estaban. É como o vídeo este dun tipo que fai de DJ para 3 persoas que está aí debaixo do balcón. Non o biches nunca. No. Pois igual o poño aquí. Un tipo que está facendo DJ que non ten DJ ningún, o sea, está facendo parvo. Xa. En un balcón e abaixo hai 3 tipos. Sí, Pues unha plaza vacía. Pues máis ou menos. Pois esos son Galicia Bilingüe e os tres que os apoyaban. E o resto aí pasando ben. Joder, pues me esperaba algún... Estuveron un día en Sanxenxo. Hubo aí o sea, casi hubo hostias. Pouco máis e hai hostias aí. Hostia, Sanxenxo. Sanxenxo que sabes tú, Son radicales en Sanxenxo. Que vamos a ver, ali todos non nacionalistas. Sí, casi. Bueno, pues esta é a primeira. Empezamos así, non diría suaviño, vamos co pero... outro. Sí, a verdade que suaviño, hai que dicir que non hai tampouco especial. Non hai ningunha resposta. O que ven agora é interesante. Vamos Eso. a ver. Este tipiño Que o que lle gusta a chavalada, que é un tipo que nas últimas... O vou tirar polo baixo, nas últimas 24 horas vin máis ese tipo que a miña nai. é posible. Sen exagerar para Si nada. mira, claro, que tú, vamos a ver, a nai é como que está na habitación do lado, pero se non miras pa ela e estás no Twitter... Claro, estar está aí, pero... pero non miras. Claro, e ese rapaz que non sei... Pereira Hugo. Nin como se Hugo, xumo. Hugo Pereira Chamorro. Hugo Pereira Chamorro. Un tipo que ten cara de tipo majo, en realidad, pero é Ciencia Política, Universidad USC. Ciencias Políticas. Columnista en Confidencial Andaluz. Bueno, xa está, isto vamos, credenciais a tope. Sí, señor. Ya me he cansado, voy a zanjar isto. Aquí empeza o tuit. Isto claro, non sei porque eu creo que o inicio sí que o vira. O inicio do de Bertín Osborne está máis claro porque foi un tuit que xa diremos despois. Pero deste eu creo que o tipo debese que, joder, vai, este lle a porta. Debese cansar de discutir con nacionalistas, que, bueno, sí que hai algúns que son moi turras. Os nacionalistas tamén poden ser turras, como todo o mundo. Como para todos os lados, sí. Entón, pois debese cansar o tipo de discutir con eles e empezou a desbarrar. De feito, ten aquí que estou vendo un vídeo que está reproducindo en silencio que ten un guión e o tipo que está un pouco lioso de atender a todo. Vamos a ver. Este o fío. Vale. Por vamos a empezar polo primeiro tuit. Que di? Nin cantos vídeos vin, pero... Ten un que di que en YouTube está inteiro, non vamos a poñer en YouTube, vamos a ver aquí, porque así vamos vendo os comentarios que fai el. En castellanito. Digo eu. Ya me he cansado, voy a zanjar esto. Día tras día recibo insultos y amenazas del sector nacionalista. Me harté de la dictadura nacionalista de lo políticamente correcto. Vídeo todo junto en YouTube. Es mi opinión, no represento a nadie más que a mí. Abro hilo. Vamos a escoitar, espera que se vai escoitar un... No, tranquilo. Vamos a escoitar. Despois poño en audio bo, pero para que nos escoiten por nós. Sí. E os que queiran atender, que parece que non... Por vixésimo segunda vez. Veña, vamos a ver. Hola, ¿qué tal? Ya me he cansado. Voy a zanjar esto de una vez por todas y para siempre. Lo que voy a decir es mi opinión personal y no representa a nadie más que a mí. Además, voy a leerlo porque quiero decirlo con las palabras exactas y en un tiempo concreto.
Queridos nacionalistas, han pasado días de mis respuestas hacia ciertos tweets nacionalistas y es raro el momento en el que a día de hoy aún me siguen llegando por Twitter y otras redes sociales insultos y comentarios acerca de esas respuestas que yo he dado. Muchos me dicen que soy yo el que provoco. Bueno, en primer lugar, está claro que en las comunidades históricas defender y tuitear sobre el nacionalismo es lo políticamente correcto. Y entonces, si tú tuiteas o contestas en contra de ese nacionalismo, entonces se llama provocar. En fin, que ellos pueden estar todo el día tuiteando a favor del nacionalismo, sea cual sea, y sin embargo tú cuando respondes sin insultos y sin amenazas, eres el que provocas. Pero ¿sabéis una cosa? A mí lo políticamente correcto me trae completamente sin cuidado. Es más, me da exactamente igual que por cuestiones ideológicas ciertas personas me dejen de hablar. Los insultos políticamente correcto. En primer lugar, soy completamente antinacionalista, tanto antinacionalista periférico como también antinacionalista español. Considero que no hay Antinacionalista periférico. a ninguna otra, ni tampoco periférico considero está que por haber nacido en un lugar concreto tengas que defender determinada cultura a la ultranza. Extremadura. Nacer es algo contingente, punto. Extremeños están a tope, En cualquier incluso. caso, hay Me digo, muchísimas cosas de la los cultura trenes y gallega esas más. que yo comparto y nunca defenderé. Considero que muchas tradiciones gallegas son completamente retrógradas y que carecen de sentido. Bueno, este non no é me máis gusta el interesante. marisco. Tipo, Y aquí creo que muchas xa personas- empeza a quentarse, pero no, isto non é, a ver. Sí, empezou moi tal cual tal, pero... Este é o que Me cago o que, en- Eu solo vin un dos Eu clips digo que que, ten o que subido fala da lingua. da lingua, e este é, Que non porque sei cal é. di no tweet, España es plurinacional, que dices tú, bueno, pois chico, eso é unha afirmación que moitos políticos evitan decir, e se dis tú, dicindo son antinacionalista de todo, é como un pouco contradictorio para min, aos meus ollos. Moi cara de listo, tipo non ten. Bueno, aparte de eso, soy antinacionalista. Digamos que son os nervios. Son os Español nervios da... y gallego. Las lenguas para mí son meros instrumentos pragmáticos y utilitarios. No tengo ningún incentivo para convertirme en gallego hablante. Y sí, en Galicia existe diglosia. Nacer en un lugar es algo contingente. Estas palabras. Con estas palabras os puedo asegurar completamente que no voto a Vox. Tenéis que comprender de una vez por todas que aunque no pensemos igual que vosotros, que aunque yo no piense igual que vosotros, no quiere decir que sea de derechas. En cuanto al idioma y a la situación lingüística, como es notorio, mi lengua materna y la lengua en la que mejor me desenvuelvo es el español. Y no tengo ningún incentivo para convertirme en un galego falante. Considero que todas las lenguas son meros instrumentos utilitarios que nos permiten comunicarnos entre personas. Ni me satisface hablar gallego, ni me satisface hablar español como persona. Es más, si por mí fuera, ojalá que mi lengua materna fuese el inglés. Es un idioma que me gusta bastante. En cualquier caso, teniendo en cuenta este pragmatismo utilitario... A mí me gusta, es una lengua que me gusta bastante. A mí. O argumento é de peso. El inglés, porque A mí me a gusta, verdad que, me gusta bastante. Din cousas chulas, a verdade que é fácil de aprender, me gusta bastante. Non di... Rolda aí Despois por aí, di, por favor. espera, que di máis cousas de... lenguas, os puedo jurar y perjurar que si por mí fuese, preferiría ser bilingüe con las dos lenguas más habladas del mundo, el chino y el español. Aunque si fuese bilingüe entre el español y el inglés, tampoco me importaría demasiado. Sí, en Galicia Tampouco lle existe diría que non. diglosia. El español está mejor visto en los ámbitos formales y seguramente que esto sea una reminiscencia de la época franquista. Bueno, aquí reconoce que hai diglosia en Galicia, bueno, caralladas. Vamos a ver algún o último que queda, que é máis curto, a ver que di, porque Isto este sí tan que non o extraño. vi. Resumo, bueno, xa iba a traducir, vou volver tolo. El nacionalismo es la mayor ponzoña de la sociedad. Ha generado las mayores crisis de Estado. En él se sustentan muchos actos vandálicos, en él se justifican golpes de Estado, el nacionalismo rompe relaciones sociales. Esto sí que lo leí. El nacionalismo rompe relaciones sociales y familiares. Es una auténtica basura. Eso en segundo de Ciencias Políticas xa cho enseña. Xa cho ensinan, aquí... Repito, para mí una lengua es un instrumento de comunicación, simplemente. Asimismo, considero que si un galego no habla galego, no es porque sea un mal galego. Del mismo modo, creo que nadie considera la gilipollez de que si un español no Qué es trabalenguas. es un mal español. En todo caso, no considero que haya ni mejores gallegos, ni mejores españoles, ni peores. Considero que hay personas con pensamientos, costumbres, tradiciones, ideologías diferentes y que nadie es más que nadie, todos somos personas. Un poco de respeto, por favor. Finalizo diciendo que, en resumen, considero que el nacionalismo es la mayor ponzoña que el ser político xa inventó. lo limos. Es la que muchas... Un pouco de respeto. Tú que opinas un pouco, Martín? Estaba eu opinaría a favor ou en contra, porque non sei se estou a favor ou en contra. Porque di cousas que estou a favor e despois di todo o contrario, así que deixámoslo en que o rapá veus arriba. Un lío tamén. O rapá veus arriba. O rapá veu tanto insulto, tanta cousa e dixo, buah, xa vanse enterar. O tipo crujiu de dedos e dixo. Colleu a libreta e... O rapá está un pouco confuso. Creo que está un pouquiño confuso e a máis é que en Twitter vin fai pouco un perfil dun tipo
Que a mí sorprendeme moitísimo, porque dicía nun tuit, estas son mis dos banderas. Pero estaba na Gresca. No, un tipo calquera. Un tipo aparte. Si co comentaron porque se riron un pouco del, pero non foi tan tal. Estas son mis dos banderas. E aparecía unha de España e unha nacionalista galega. Que dirías Claro. Claro. E que pasa? Mis Non dos son banderas. excluintes. No. Está un pouco tan confuso como... Vamos a ver. Tú podes sentirte español. Tú sinto o que queiras. Respecto aos demais. Pero xa despois mesturar cosas como a Macedonia... Sí, un pouco extraño. E este home está nese sentido, porque que dicía aí que ollar un par de cosas sí que estou de acordo, pero despois dicir, bueno, xa aparte de que desvalorar as linguas como se fosen son instrumentos, pues eso xa para min un pouco de ignorante. Pero había, tú que estabas de acordo en algunha das cousas. Eu este ano, o que di que o galego que está mal visto e o castelán está mellor visto Eso sí que o recoñezo. achacado ao franquismo, pues oye, mira, pues, vale, Hugo, ese é o camiño, vale, vamos Veña, tal, por aí. pero Tú pica por aí. claro, despois dixe que pues me gusta el inglés porque es un idioma que me gusta mucho y ojalá fuese Non me mi idioma. importaría nada. O chino, encantaría yo mandarín. chino, pero chino entra o chino y de mira, le dan la paguita a los chinos, digo, que ten cara de dos que din eso entras. Hecho carallo. Pois sí, está un pouco... E agora, claro, todo o resto de... Todo o sector nacionalista que él pretendía non calar, pero... Bueno, que non sei que pretendía, porque se o tipo estaba canso de Non debe saber nin. leria, o tipo con isto non conseguiu menor leria. Non creo. Decía aquí un tipiño... Bueno, creo que nos sigue este. Toca chorar... Home, despois... que non nos sigue a Que nós. non nos sigue, claro. Home. Toca chorar despois de insultar, en fin, victimismo barato. Bueno, este xa viña rápido e sencillo. Co dos idiomas cabalhache este mingiño, dicía aquí un. É verdad. Hai aquí un que di irónicamente, supoño, porque ten unha bandeira, ten unha manifestación nacionalista no icono que di gracias Chamorro, que tamén é un apelido de carallo, Chamorro. Chamorro. Ya non soy nazi con Z, nacionalista, me he cansado desta dictadura. Creo que se dice irónica. Bueno, Hai categoría comedia aí. hecho carallo, este tipiño. A miña opinión, os teus 3 vídeos, bueno, e outro que iba aquí con Testaco. Google Notas a facer Bueno, a opinión. pero Hola, quen- Hugo, que tal, Hugo? quen vai ler esa Sí, bazofia? nin Hugo leo. Home. No, sí que respondeulle. El. En galego, ademais. Dixe, Ollo, empezou a utilizar, que non tiña... Y no se me caen los anillos. Y te hablo en gallego para que me entiendas, Hablo en paleto. Gallego, madre. Joder. Como as aboas. Eu falo ten gallego, aboa, Pues porque sí, sei sí. co castelán. Bueno, e esta é outra polémica que sigue en boga actualmente. E tamén temos a de Bertín. Dalle unha semana máis e ainda seguirán aí con Hugo Busca aí a de Pereira Bertín. Chamorro. A de Bertín, busca o vídeo que queiras. Creo que o que subiu el ou o que sexa. Porque eso comenzou con Julio Otero rememorando un vídeo dela entrevistando a Bertín Osborne fai pues 30 bueno, Pero subiu outro fai 3 horas. non sei, o tipo está a tope. Que pesado. Non sei que Valo por, escoitámolo. Espera. Comezou con eso, Julio Otero dixo, pois, na entrevista de fai tantos anos preguntoulle se era machista. Claro, eso, esas alturas, xa presentador muller xa era non habitual, entrevistador e que ademais picase neses temas, pois era interesante de ver nese tempo. É raro. E bueno, ela pois gabábase de que tiña feito, de que, bueno, xa xoven, pois a tipa pois valía para periodista. A tipa solo se botouse un par de flores e non quería nada máis. Pero eso empezou, claro, con Bertín Osborne sempre hai moita coña. Pero empezou a retuitear, xa non sei que, ata que Bertín Osborne subiu un vídeo que ten que andar por aí. Ese é, o que está sentado. Este. Sí, creo que sí. Debe ser no, o hai primeiro. varios. Jesús, que líos. A ver, dalle o primeiro e o que escoitemos, escoitamos. O primeiro debe ser este que ten Sí, ese casi 3 millóns de reproduccións. Jesús. Joder, la madre que me Veña, parió. adiante, pono aí, escoitamos. Este vídeo está dirigido a todos esos indocumentados que hablan de mis declaraciones sin haberlas oído enteras. Lo que he dicho es que me gustaría que esos iluminados me digan cuál es un derecho fundamental que tengamos los hombres y no las mujeres en España hoy. Como no van a encontrar ninguno, ya vamos a seguir al siguiente escalón, derechitos. ¿Cuántos hay que tenemos los hombres y no tengan las mujeres? Las mujeres hoy en día en España están más que liberadas. Hay
más jueces... Veña, despachando, veña. Siguiente, vamos. A ver. No, non digo vídeos, digo él. Xa, Veña, pero- ala. Ah, y otra cosa, no me saquéis el tema de violencia de género, porque yo soy mucho más beligerante que vosotros. A mí, si por mí fuera, yo a esos cobardes de mierda los colgaba por las pelotas. Seguro que eso no lo haríais vosotros, porque sois muy progres. Y estoy seguro que estáis muy convencidos de que la reinserción, incluso de esos cabrones, es posible. Yo no. A mí me parece que no se puede permitir que eso siga ocurriendo. Y yo, si por mí fuera, los colgaba por los huevos. Moitas gracias, Bertín. Imos escoitar o último que xa está tranquilo. Pena de no morte seu no, sofá. pena Bertín Osborne. O tipo, un sueldo aí como se fose un funcionario. Nunha cárcel aleatoria cada semana. Matando como se Bimba, fose bimba, coellos, cun pao detrás da orella, xente. No sabéis cómo me estoy divirtiendo contestando a todos estos odiadores que tengo. Que ya no Odiadores. Y eso me pone muchísimo. Ayer alguno de los odiadores estos, como os digo, ha contratado o ha pedido consejo a un magistrado o juez para que me intentara coger en un renuncio. Yo dije que había más juezas que jueces en España y me Este tipo que xa dixo tantas cousas. Nestes 2 días que empezou a Pues poner, se leva 6 vídeos. tipo empezou a decir E non son cortos, son... las cifras bailan pero siempre a su favor, enhorabuena. Que pone aquí, las mujeres suponen el 53,2% de los miembros de la carrera judicial. Pero Bertín, por favor. É que máis é que este tipo creo que sempre estuvo moi fora de meterse en líos e agora incluso se divirte. Isto non é tal. Eu que sei. Homes como este confundidos hai no mundo moitísimos. Sí, oh. Creo que Pero demais. tan español no. Pero tan españolito como Homes este. tan españoles como él. Canto levamos? Confundidos sí, pero pues levamos 20 e poucos minutos. 20 pouco. Contando ca intro. No, a intro non a contes. Contando ca intro, sen contar ca intro. Contar que a intro, bueno, pues entón creo que imos dar Imos paso. fer pero 20. espera. A que? No, espera, no, porque non iba a dar opinión de Bertín. Se nos metemos en feminismos e encaralladas, a mí non... Pero que queres opinar de Bertín? No, a non verdade fa falta que opinar. Eu solo viño aquí a dar os feitos á xente. A mí o que A me mostralo, interesaba pues, era o chamorro. Sí, sí, E os de Hablamos ese Español, chavalito porque máis confuso para de... aquí, Bertín, que bueno, está estudiando sí. ciencias políticas, non sei en onde. Pouca merenda ten, pouco remedio. Pero bueno, a Bertín hai que deixalo. Cos seus temas de los 80 para toda a familia. Imos dar paso a hoxe que a un amiguismo moderado que non sei de que vides falar, porque hoxe tócate a ti. Habémoslo saber. Habémoslo saber. Eso sí, espera, 30 segundos e xa miramos a ver de que falamos. Bueno, pois amiguismo moderado ahora con Alex Corbillón, que ven da Llariz. O primeiro alaricano en sentar o cu aquí. Primeiro Alaricano, Cuidado, sí, fai porque ata ahora historia. foron todos, bueno, o único Orensanitos, coruñés- orensanitos. O único coruñés non sentou. Non é Aquí coruñés que é daqui, así que... Bueno, tamén. Así que, con amiguismo moderado, espero que sexa interesante. Tú valo intentar. Non creo, pero ben. A ver. E despois o franquismo galego, no que tamén recomendamos hoxe de literatura. Literatura a tope. Hoxe ímonos facer os cultos. Sí, Como como si- chamorro. Como se o fósemos. Un día Exactamente. destes, imoslle mandar despois un clip ao chamorro. Que lle dicimos? O chamorro. Sí. Dille algo aí. Ahora chamorro. Ahora chamorro, no, despois a chamorro. No, ahora, antes de acabar. Ahora. Porque senón despois andamos con líos. E de onde é? Non teño ni idea. É de chantada. Hugo Pereira. Hugo Hugo- Pereira Chamorro. Tras dos montes. Non sei onde estudias ciencias políticas. Pois é. Madrid. Non sei onde vives. Pero mira, este sitio é para ti. Tú, se queres vir queres explicar ese lío que te fixaches cos 24 vídeos, pois mira, aquí tes o teu sitio e séntaste e falámolo. É o que lle vou dicir, non lle vou dicir máis. Ahora podo dicir outra cosa, os de Twitter. E ora dille algo tú a Bertín. A Bertín. Abre A as ver, portas da Bertín. tua casa, Bertín. Hola, Bertín. ¿Qué tal? Te hablo en español. Que nos cuelga de las pelotas. No vas a venir aquí porque vives en Andalucía, en algún lugar Espero que estés pondo subtítulos. Sí, pero si estoy hablando en castellano ahora mismo. Pois por eso mismo. En gallego. A xente que nos escoita non merece estar non escoitando. merece isto. estar escoitando. Bueno, é igual, Bertín, non te vou mandar nada. Os de Twitter sí. Ora xente de Os Twitter. de Twitter sí. Xa nos está seguindo moita xente. Eso. Eu estou moi contento. E gracias por enredar con nós, porque ao final, oye, Sí, a verdade enredan que eles, enredamos nós hai interacción, me Hai, gusta. sí, sí. Penso que entre pouco chegaremos aos 300, quizáis. Dame, si en algún momento. En algún momento chegaremos. Non me digo. Tedes que
Ao seguirnos é moi importante que lle dades a campanita para que vos avise de todo o que dicimos, Tamén ten avisos Twitter. Eu teño aviso para que ver o que carallo faz. Entón por eso sempre é o primeiro. É que é unha putada escribir algo, pensar algo, digo, a ver se a xente lle fai gracia. E ver, tal, o rato, un retweet, un me gusta. E vas a puta notificación e é o puto Iván do carallo. Yo, que a ti xa sei que che vai gustar como se non che gusta, pero pírate de aquí, estás sempre o puto primeiro, que asco dado, Claro, tío. eu para darlle un pouco de inicio xa, de empujón. Pero non fai falta, Que má temos boa xente- interacción, a está xente xa- funcionando ben a cousa, estou moi contento contigo. Claro, é que- Varme dar unha aperta. Sí, doute. Por favor. No, así é suficiente. Isto non é unha aperta. Que colgo de los huevos. Nada, xa, estábamos Yes. despedindo, xa nos enredamos. Amigos Despedido moderado, que estábamos dando cariño. cala a boca. Que pasa? Ahora mismo moderado, despois franquismo galego, con libros, moitos libros, moita cousa. Muchísimos libros. Así dá gusto. Demasiada cultura. É demasiado calor, veña, pírate xa e Adiante. pon a musiquiña e dalle. Vamos alá. Tito. A musiquiña está sonando xa, non? Tú non as coitas, pero fai que haz que la gozas, así, ti. Así, xa está, suficiente. Que tal? Vale. Está aquí Alex Corbillón sentado, xa mencionei como o primeiro alaricano que se senta aquí. Onte faláramos de que podíamos falar de orquestas. E tamén pensei que podíamos falar de ala, isto está moi feo. Perdón, falta de respeto. Que raro o móvil en sonido. Bueno, pois eso. Tamén tiña pensado falar de Madrid e a búsqueda de pisos. Pero se xa tes piso, Podemos falar igual. podemos falar igual, pero Complicado, Bueno, si, empezamos por eso despois Vamos, de la vamos cumbia, un pouco, pois vamos un pouco. pois fala, cando empezaches? Empecé de unha semana e media. tampouco me Pois eso está guai. Tampouco arriesguei tanto, pero nada, é bastante complicado porque todo o que encontras é unha merda. Tiraches Así- moito do Luis, do colega? Sí, bastante. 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 Dirías que o traballo fixo de todo el. Prácticamente Bueno. el e outros amigos. Bueno, pero Pero pues bueno. está. Pero sí. Eh, E nada, bueno, ahora encontrei algo aí xeitoso cerca da Complutense, que era interesante. E bueno, estou bueno. ben. Estás cagado, Estou ben. Estás cagado, non estás na serie. Isto No, é, no, no. isto é unha Sí, sí, mierda está un que non pouco. escoita nadie. Escoitamos nos en bucle desde diferentes dispositivos para que conten diferentes Para que suban visualizacións. as reproduccións. No, Sí. eso está ben. Hai que... Pero o qué? Home, digo eu. Pero vamos falar de orquestas. Pareceme a mí. Porque non tocamos nada de orquestas. Parece Pois é raro, parece mentira. Esta noite onde Tan vas? galego, hoxe é automuro. A que? Como dominicano. E quen va? Eu estar hoxe É ao final a penúltima vez que o verei, supoño. a penúltima. Sí. É o último onde escoitas. Parada de Montes. Parada de Montes. Onde é eso? Iso é cerca de Lobeira. Ves, aquí tamén falamos de diversos pueblos. Isto non é só Ourense nin hostias. Podese falar de todas as festas e tiñades que facer como lugar. Como lugar, sí, as pero non, festas que hai cada semana. pero non temos tantos cuartos de Dios. Claro, poder, algo así. Sí, señor. Pero sí, falamos de orquestas. É que, Eu de é que orquestas tú controlo eres bastante. Mr. Festas. A cantas festas fuches este bravo? Bueno, este mes... Inda así traballando, pero dá igual. O chaval aquí onde vedes traballador da hostelería, da panadería, do audiovisual e do que lle poñas. Sí, eu traballo Tamén con os exfutbolista. sectores. Sí, Pero a cantas fuches? amago. Mais ou menos... Así a ollo un pequeno baremo estadístico. Que estamos a día 23 este mes. Este mes iría unhas 15 festas. E o mes... Estamos falando en serio. Sí. Me cago en diola. E o mes pasado... Hostia. Unhas 20, tranquilamente. Acabo de quedar Diferentes anonadado. ou varios días no mesmo sitio, non? Pero sí, que... Varios días no mesmo sitio. Dirás, Unha festa que ten 3 varias días, festas. pois volver ir xa. ao mesmo sitio. E de varias festas no mesmo día? Non cheguei este ano. Outros bravos sí. foron máis locos que E este eso, bravo está e eso sendo que tranquilo. noite é esa? Bueno, Chegas, saludas, Unha noite que empezas cedo, das un ás volto. 8 da tarde, Bo. fas acto de presencia, logo vas unha, logo vas a outra. Primeiro vas a que non che interesa, logo vas a que che interesa. Se xa nunha festa quieto nun sitio, xa, bueno, unha persona normal pode lle dar xa uns cuantos chismes. Cando vas a dúas, Non, primeiro non bebo. pero non podo conduces, beber, se logo- non conduces se logo tú. se non conducir. Sí. Non teño A cuántos chismes podemos estar aspirando?
Depende. Depende da comisión. Muchos Hai que mirar ya os ollos á comisión e preguntar de verdad se eso Muchos que están chismes. vendendo aí é malo. Hai que facerlle favor á comisión. Claro, no. Inda que sea No, barro. é que é peligroso, porque ás veces queren te engañar. Para semana temos festas ao lado Oye, do oye, pueblo, quen nos quere engañar? Eso interesa. alrededor da comisión. De que forma nos engañan as comisións? A semana que ven, temos festa ao lado do pueblo, ali na parroquia pegadiña a nosa, Samomede. Onde? Uns estafadores os do bar. Oye, imos porque que empezar aquí queren unha guerra. Cobrar 5 euros un cubata, 2 euros un botellín. Pero a donde? San Vitoiro, En San Vitoiro? ali. Uns ladrós. Aí Discomóvil Show está ali tamén. Tamén? Digo, por si. Podes facer a broma aí, se Por te si queres, interesa o sí que tipo. fago promoción. Joder. Fago promoción. Pois sí, señor, non sabía eu esa de que levas Sí, 30 pareceme, putas festas. pareceme en- raro que non falara desde nunca de orquesta nin nada puro estilo. Non, a verdade que non. Cando A verdade que non. Mira, cando é o importante, no, estou buscando interacción co Iván, tuiteando. pero bueno, Iván está así que o teléfono no sofá. Pero bueno, non pasa nada. Canto tempo levamos? Non sei canto tempo levamos. É igual. Pois tocado Madrid, tocado orquestas, de que queres falar tú? Se queres facer algunha denuncia pública, porque este espacio é porque se senta aí. Non. Non. A verdade é que estou tranquilo. Está todo a gusto. Levo un brau excitante. Excitante. Sí, por que engañarnos. En que aspecto? En todos. Traballei, fun á playa, vivo ben. considerarme un chaval que non sei- é un chaval que vivo bastante ben. Sincero que non se queixa. Vivo bastante ben. E mirando hacia el futuro, como ves este ano Contame. Ben. de periodismo? Bueno, Outro día- a ver, adaptación, non? Aí estabades falando antes dos idiomas. Eu sou unha persona que falo as 24 horas do día gallego a miña forma. É que foi o que me fixo gracia, porque outro día para irme a pensar e digo, tú mira este, Vou que ter que pensar. eu nunca che escoitei falar castellano en serio, máis que co Óscar de coña de cachondeo. mullallo. Ese é o tema. Non me imagino a este hombre e te lo digo en castellano e che falo así. A ver, É que ten que ser complicado, en vai verdad. ser complicado, porque as primeiras semanas vou ter que estar pensando o que quero decir en todo momento, en plan. A máis dun falarás en gallego sen querer. Sí, Empezarás allí. Hola, bueno, que andamos, meu? A que andas? E claro, seguramente nos bares, ese tipo me de pasa bares. ese tipo de Murcia dirá que este tipo igual pensa que sigue Nada, ali no monte. Haberá que buscar xente galega, por lo menos para non perder a costumbre. Non saber de nadie que este ali, aparte do Ricardo sí, esa xente. sí. No, hai bastante xente, logo teño primos tamén. Non hai Bueno, problema. entonces la adaptación Sí, bueno. será pronta. Sí, pero as cousas como son. 24 horas falando galego. No, claro. E non hai máis. O chino que che toque de compañero de piso vas ya hasta enseñar a gallego, tío. Enseño, sin problema. Se quere comunicarse contigo. Bueno, pues entón, é así. As orquestas tocadas, Madrid tocado, bravo excitante. Bravo, bastante excitante. Ui. Estou contento. Pois estar contento. Se tú estás contento, eu estou contentísimo tamén. Aquí todo puto bravo enclaustrado aquí con Iván grabando esta apasionante radiofonía. E nada. Que algúns olvidáronse de vos, non? Quen es algúns? Non vos responden. No, é que Non a queren- xente ocupada. Sí. É que a xente que tamén no bravo que traballa muchísimo. Ocupadísimo. Entón a xente, pois, Sí. é o que ten, pero non pasa nada. Pois, moitas gracias por vir. Igualmente. Uche dar a mau. Uche desexar Encantado. un feliz ano en Madrid. Que o repitades, pero É que- espero. O mellor Espero non que paramos, que deso tamén igual, temos que falar igual, ahora antes de que igual acabe, continuas, porque igual o mellor o continuas. tipo Vale, quéreme explotar aquí, podemos e o mellor parar. non paramos. Si, Sí, podemos parar perdón. camao. Vale. Aí, paramos camao. E agora, pois, Iván xa lle dá musiquita de tal, continuamos. esto pono difuminado, e tú levantas de tal, Bueno. cual, e faces ese intercambio. Así que, pois eso, Iván, dalle a musiquiña. Xa estamos aquí de volta. Xa estamos aquí de Estamos volta. ahora no franquismo galego. E vimos recomendar ahora, porque vimos no franquismo galego a impoñer o galego. Nada máis Eso é. e nada menos. Eso é. Comezamos... Non como chamorro que ven aquí a impoñer o chino, que é. Que empecé o programa non dixen a frase. Mira, eu non quixen interrumpir porque ibas me dicir, cálate tal, pero acabo de pensar, este tipo dixo, eu son Iván Iglesias, este Martín Sorga estamos de parola porque non sabemos facer outra cousa. Porque outra cosa non sabemos. Porque outra cousa non sabemos facer. Dixeches? Non o dixeches? Non o dixen.
Pódelo dicir agora. Estamos fallando tantas cousas, Martín. Oxe, está indo ben. Ai, O sea- hai xente que se me queixa porque en YouTube... Que se che queixame. É un invent como unha casa. No. Algún, creo que nun comment puxeron. Nun comment. Sí. De que en YouTube non é 43,23 minutos. Ah, sí, xa o vin. Fai redondeo o YouTube como lle dá gana porque todos os programas son 43,23 sempre con quizáis algunhas décimas máis Claro, tampouco nos rimos por exquisiteces. pica. No, pois con unhas YouTube volvese todo pon 43,24. E eu estou volles montar unha queixa. E sube para arriba, pois. E hai está xente mal. que se me queixa, eu a máis hoxe non digo a frase, estou Pois teremos, non pasa nada, non pasou nada. son 22 anos, xa estou maior. No, pois, non sei, estás maior e eu pronto estarei Estamos maior, ben, eu estou moi ben contigo. Mira que cambio, son bipolar. No, sí, a verdad gustoume Vale, bastante. no, sí. hoxe vas a empezar tú recomendando. Que tras? Empezo recomendacións e despois a reflexión sobre o Sí, futuro pero de... corta porque senón despois pasa a vida cortando. Vale. E ese é o maior problema polo que tardo máis, porque me dame pereza saber Non que fai falta parte por cortar. excusas. Non pasa nada. Vale. Hoxe traemos libros os dous. Veña. Dalle un suco aí. Vale. Eu traio dous. O primeiro é un que, pois, diste que limos en primeiro de bachiller, eu non me acordo, verdad? Que é As sete mortes, de Carlos Vila Sesto. Tamén guionista, o creador de Los misterios de Laura, ou o que el quixera, e é unha novela, pois, así, misteriosa. Que pasa? Escoitas eso? No. Igual se grabou, Ok. que fixeme a garganta unha cousa rara. Eso tamén, eso é fantasía. Pois eso, unha novela de crimes e misteriosa e policíaca, tremenda. É de fantasía, É de ciencia ficción tamén. fantasiosa. Totalmente recomendada. Eso é unha pero que despeita. No, dinamismo. Ah, sí, totalmente, isto moi ben, de puta nai, veña. Recomendada a tomar por unha espuma. No, e esta Galaequia Escandinávica, Galaequia Escandinavia. de Vicente Almazán, que este tipo non é galego, pero escribiu o libro en galego, non sei onde é. El veu para Galicia e le gustou el gallego e chofala como a ti. gustou el galego e vamos, escribiu un galego sempre. un puto libro, espera, vou che dir as páginas exactas. Cantas son? Va, 300 e algo, 300 e poucas. Sobre as relacións... dinamismo, coño. Sobre as relacións, a chegada dos vikingos ao noso territorio galego e que pegada deixaron eles aquí e nós ali na súa cultura. De Vicente Almazán, este é da Editorial Galaxia. Galaequia Escandinávica, totalmente recomendado. E agora, que tes? E agora, me cago en Dios. Veña. Que queres facer a reflexión? Queres facelo rápido para falar despois, ou que? Ah, no. Que Pero facer a dinamismo negociación. para fomentar a lectura. Vale. Aí a xente que ui, va. Eu traio un libro que ainda, claro, eu pensei que iba a acabar de lelo para hoxe, pero non, ainda me queda Flipaches. 25%. Así a ollo. Así a ollo, máis ou menos. Pois é galego galantes e galego falantes. Galego calantes. Sí. Xa está, non te cortes, joder. E é un libro que é unha antoloxía de artigos de publicacións de periódico dun escritor, non, é o tipo, chámase Carlos Callón, e foi durante moitos anos o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Bo Que bueno, eso xa aparte, pero foi o presidente de unha que é a asociación cultural máis grande de Galicia, que ten moi pouco apoio institucional, pero eso xa o comenta moito no libro, e que fai moito pola normalización da nosa lingua, como facemos nós aquí. No, Porque básicamente. é do que nós... Hai que seguilo. Claro, hai que seguilo, e eu creo que facemos máis que ninguén aquí. Eu non o quería decir, pero Non quería sí. decir, pero sí. Este home foi candidato pola candidatura de Nós cando o BNG pues, estuvo en horas baixas e nas xerais de 2015-2016 presentouse como coalición Nós con outros partidos nacionalistas. E este foi o candidato ao Congreso. A cara. O que puña a cara bonita. Sí, eu vin unha entrevista outro día, tipo, bueno, un tipo que parece majo. O aquí o tes. Mira, Carlos Callón, mira tú que simpático. aquí non se vai ver, pero igual pero ele foto, está igual aí. non, Carlos. Carlos Callón. Véndete mellor. No, a verdade é que a pouco máis entra en categoría comedia, porque como está... Esta carita de aquí é moi interesante. Os tres penso son libros interesantes aquí. Eu deste libro a me encantaríame poder facer unha película algún día. Que a mí o que máis gracia me fai que onte buscando tal ten un premio Frei Martín, non sei que, eso teño anotado aquí de feito. Bueno, é igual, como se chama o premio? En 2011. Que mellor novela para a chavalada da ESO de
para os galegos. Sí, sí. E fixeme gracia, porque, claro, eu outro día na galería ten moitos libros do meu irmão, meus, da miña nai, de tal e cual. E deuseme por coller un por empezar a ler. E despois onte, cando vin o do premio ao mellor libro 2011 para a chavalade, de mira, 22 anos, Martín, dalle aí, sí. O próximo un de Peppa Pig. Decías que querías facer unha enquisa. Sí, iba a poñelo en Twitter, pero podémoslo ir falando xa. E en vez de unha enquisa, pois poñemos un clip e... Enquisa, non se pode poñer as dúas cosas á vez. Uf, no. A xente Eu volve- como community manager experto, digo xe que no. No, pero sí, acabarémoslo facendo. Pero era por ver que facemos. Tu outro día, empezamos a falar o outro día. E tú decías de seguir. Sí. De seguir co ritmo. Primeiro de seguir co ritmo, grabando... Claro. A partir de setembro, Sí, que é eso. cando cumplimos o cupo dos 8 programas co de mellores momentos deste home, Eso. non deste home, dos dous, pero edita el. Teríamos que... Imaginaste que fago un millóns momentos e borro a ti solo. Poñes un cromo por riba e fago 2 Martín Sorra. Dios, que asco, Cuidado. Os dous, sí. Vale, queríamos negociar entre os dous que imos facer. Claro. E había 3 opcións. Tres opcións. Esa era unha. Pero tú cambiaste. Continuar tal cual, Porque co era ritmo de continuar tal cual, pero esa fixaches unha variante Sí. e de gravar cada 2 semanas, pero gravar 2, que vería sendo o mismo. Sí, E sería peor, porque gravar 2 seguidos... pode ser. Eh, Bueno, habería que darlle un pouco de chicha, meterse un pouco a facer un guión... bueno, sí, sería por por escaleta mellor. outra que dixera eu, pero que se xa teño casi descartada. Parar e despois noutra temporada de vacacións, como é o Nadal, pois facer outra tandada, como se estuvéssemos aquí sacando chope. Pero claro, na universidade o Nadal non é a mellor época como para pararse a facer aquí un mongolo, Bueno, eu creo- dando hostias a un libro e Teño 2 exames, pero... e dicindo non. chorradas. Eu claro, terei máis cousas, Máis entre historia. traballos e... E outra era... cal era a outra? Facelos esporádicamente. Facer eso. Ou Ou non cada faláramos 2 semanas. tamén cada 2 semanas un. Sí. Dous programas ao mes. Sí. Bueno, habrá que... Pois Aquí aí habrá que está- pola, a ver se a xente vota. Eso. E despois sacaremos este clip, porémoslo por aí, despois unha... un fío e unha enquisa e xente que... Vale, que pois imos voten- rematar porque... O primeiro que votará será él, porque chegará a notificación e dirá... Sí. Ata aquí o programa de hoxe podenos ver e escoitar en Spotify, en iVoox, En iVoox, Google que Podcast. nos escoita máis xente da que pensábamos. Gracias a Pod Galego. Eso. No vídeo podcast en YouTube e en donde nos poden falar. Pois en D_parola, aí vou estar eu. Vamos a quitarnos as máscaras. A xente non o sabía aínda. Son eu, o que está detrás da conta son eu. Pois eu estou aí, pois cando me apetezca atender, pois atendo. E xa está. Adiante con todo. Eso, sorte pa vida, Iván. Sorte pa vida. Iván, que a vida que che depare moito éxito na vida, Iván. Nada, vémonos por aí. Veña.